Hola a todos. Se hoxe temos tanta e tan boa música tradicional en Galicia, é gracias en parte a todos aqueles que a salvagardaron, que a protexeron e que a dignificaron para nós, incluso nos momentos que non foron tan bons. Non sei, por exemplo, na época do franquismo, cando a música era empregada dun xeito máis artificial, máis folclorista, houbo grupos pola zona de Vigo como os Morenos de Lavadores, ou gaiteiros como Ricardo Portela ou como Moxenas, que protexeron e difundiron esa música de raíz. O grupo que imos coñecer esta noite son herdeiros directos deses grandes músicos. De feito, un deles é neto dos Morenos de Lavadores. En esa herencia intentan, como vos decía, protexer a raíz da música tradicional. Como? Bueno, pois a través dun repertorio, a través dunha interpretación e dunha instrumentalización concreta. Eso sí, tampouco renunciaron o grupo que imos coñecer hoxe a facer arranxos novidosos que actualizan un pouco a súa música. E así, entre a tradición e a modernidade, conseguiron un son diferente, que é o son de Noitarega. E como é o son de Noitarega? Pois eu non vos lo sei explicar moi ben, o mellor é que os escoitemos, eles, os cinco mazos de Noitarega, esta noite no Alalá. Noitarega é algo así como un gran conxunto composto de moitos grupos á vez, grupos do presente, do pasado e do futuro. Do pasado, porque como xa vos dixemos, algúns membros son descendentes de conxuntos históricos desaparecidos como os grandes morenos de Lavadores, e deles herdaron unha filosofía musical baseada no respeto á tradición. Noitarega é un conxunto de grupos con futuro porque Telmo, por exemplo, o máis novo, organiza todos os anos un festival folk e Xosé dirixe unha gran banda de rapaces novos que son a súa debilidade. E no presente, que é o que nos ocupa, que ten de especial Noitarega? Pois unha enorme calidade interpretativa que se nota tanto en directo como cando se escoitas nos seus discos. Moita alegría e esa espontaneidade coa que viven a música tradicional. E todo isto xunto dá como resultado música de primeira. Hola, que tal? Aquí está miña nai, o meu pai. Son os sufridores en casa, sí, os que aguantan os nenos, os que me meteron tamén un pouco no mundo da gaita, porque, bueno, a ilusión do meu pai sempre foi ter un gaiteiro, o abuelo del fora gaiteiro, e bueno, pouco por motivación diso, pois empecé eu tamén. Aquí moito xogamos e moito ensaiamos co grupo tamén, porque aquí foi o primeiro local de ensaio do grupo. Aquí nesta zona, sobre todo en verán, pois preparando os concursos de gaitas que había no verán, pois moito tocamos aquí, moito lle demos a vara aos veciños. Aguantei moito. Moito, moito, moito. Ahora non me gusta escoitalos, pero daquela facía falta ter un aguante. Ela dáballe a máquina alí, dáballe a máquina, e nós todos ao rededor. E nós aí facendo festa todo ao redor. E ahora nada, ahora os temos aquí de servicio de guardería. Por eso vivimos tan ben. Con servicio completo. Bomba. Oh. Pero así máis ben é o fútbol. Me daría o mismo que si en vez de ser un bo gaiteiro, pois fora un bo deportista ou fora calquera cosa. O importante, como sempre, non? Un pai que quere dun fillo. Ta. Pois que sea o mellor posible para el e nada máis, non? Xa está todo. Bueno, estamos todos, eh? Graciñas. Chao. Vamos, dice. ¿Te das un bico aos abuelos? Bico. Aí. Chao. Ben. Adiós. Si ti tuveras que decir o que aporta Fernando a Noitareca, que sería? Fernando. Moito volume. <laughs> Moito volume, dice. É que, claro, isto é complicado porque estás falando de amigos, porque isto máis que un grupo de músicos é un grupo de amigos, pero eu o que máis saliento de Fernando é, eu creo que, dito así rapidamente, leva un afinador no corpo. Tragaches un afinador de pequeno? Sí, eu teño aí metido e non se me escapa un. Quédache na marmita. Leva un afinador. Un bisavó de Fernando era gaiteiro. Carai. E gañoulle un concurso en Vigo de solistas ao Avelino Cachafeiro de Soutelo. Hai diploma Sí, que o bueno. acredita, que non o di. Teño que dicir eu porque non o di. Sí, nah, esto, Pero iso é un motivo de orgullo aí, Pero eh. que iso me enterei moito máis tarde Avelino de Costas, empezar. gaiteiro de Vigo. Sí, chámase igual que o meu pai, que eu entereime moitísimo máis tarde de ter tocado a gaita e tal, que buscando así polas cosas atopou o meu pai, e atopou o diploma e tal, o premio de, non sei se a 5 pesetas, unha cousa así daquela, unha cousa moi chamativa. Facíanse sí. concursos serios daquela. Sí. Eh? Polo que parece, sí. <laughs> O sea que sodes herdeiros, pero sí. de sangue os dous, de grandes gaiteiros, non sei esa responsabilidade como a levades. Bueno. Esta é unha grabación antiga dun dos mellores grupos da música tradicional galega que xa nomeamos antes, os Morenos de Lavadores. Eles foron supercoñecidos e respetados desde os anos 40 ata que se separaron no 73. Os gaiteiros eran o avó e o tío avó de Xosé Oliveira, que con 5 anos alucinaba cos ensaios na casa do avó neste lugar. Hoxe, no Vigo moderno do século XXI, no medio do balbordo da cidade, atopamos unha praza dedicada aos antigos morenos de Lavadores. Para moitos transeúntes, este é un lugar máis e ao mellor nin saben quen eran estes gaiteiros, pero para Xosé este lugar é un dos orgullos da súa vida. Este sitio é o barrio do Sobreiro, en Lavadores, onde os morenos vivían e onde ensaiaban. Hoxe non queda a súa casa, pero eran unhas casas deste estilo aquí detrás. Os fins de semana me traían aquí a pasar con eles pois, esas típicas fins de semana dos nenos cos avós. E era unha época na que era moi emocionante estar nos ensaios, porque era, imagínate un crío de 4 ou 5 anos e a emoción de subir unha banqueta pequerrechiño e <laughs> intentar apertar as cordas do bombo e non fun capaz, claro, imagínate con aqueles dediños. Ibas á tenda e eras o neto dos morenos, ibas ao bar a buscar calquer, non sei, calquer cousa, eras o neto dos morenos, un moreno pequeno. <laughs> E iso, bueno, daba moita vergonza por un lado e polo outro me facía sentir con moito orgullo, moita responsabilidade tamén. Meu avó díxome un día xa deixaron de tocar os morenos, estamos falando do 73 ao 75, nesa época, e el dicíame, teño unha gaita no fallado que algún día ha de ser para ti, rapaz, a ver si ti es gaiteiriño algún día. E iso quedoume aí. A gaita non a teño, unha mágoa, pero a condición de gaiteiro, a condición sí, polo menos. Que pasou coa gaita? Non o sei, as reviravoltas da vida, non o sei. Non o sei. Bueno, o importante é que o moreniño, porque a ti chámanche moreniño, sí, chegou a ser gaiteiro, non? Sí, bueno, ou niso estamos, intentando selo. Por que tiveron importancia nesa época esos grupos? Falamos dos anos 70 aproximadamente. Sí, eran puros na forma de tocar, na forma de falar, na forma de expresarse, e na forma de expresarse musicalmente. Eran gaiteiros galegos puros e duros. Para ben e para mal, polo que sexa, non tiñan influencias de fora de aquí. Na forma interpretativa, porque o que no, Sí. no repertorio sí que recollían Sí, pezas de, por exemplo, os que chegaban de emigración ou a través da radio. Sí. Os morenos tocaban pezas da radio, moitísimas pezas da radio, pero pasaban polo filtro galegoide. Iso era bo. O mundo global é o que ten as dúas vertientes, non? Por un lado, a globalización é boa pola capacidade de conectar co resto do mundo, pero tamén, claro, perdes bastante da túa identidade no sentido de que se espalla moita cultura. Xosé. Un poquiño máis baixo, pero vamos, de figura máis ou menos igual, así estilizado. Con máis pelo. Con un pelo rizo grandísimo, aparte de darlle algún balonazo que outro a Xosé cando xogábamos a balonmán, cosas así. Xogábamos os dous no mesmo equipo. El era porteiro, eu era pívot, entón pois quen o recibía sobre todo era el. De aí sacamos este corpo. Sí, bo desarrollo. <laughs> Pode que a época do pelo afro de Xosé xa lle pasara, pero a paixón pola gaita xa vedes que non. No caso de Fernando sempre foi algo máis corpulento, aunque según el non era o abusón da clase, según Xosé mellor non entrar en polémicas. Antes de fundar Noitarega, os dous tocaron nos chamados Fungueiros de Sárdoma. Estreáronse precisamente nunha festa no adro de Sárdoma. Aquí lembran moitos momentos e o seu gran mestre, o gaiteiro Moxenas. E é curioso que sendo máis novos cos seus compañeiros foran eles os que fundaron Noitarega. Quizais fose o destino. Os dous son descendentes de grandes gaiteiros tocados por Moxenas e amigos desde pequenos. Pasábamos a tarde tocando. A nai facíanos un bocata e nós tocábamos antes do bocata e despois. Así todas as tardes do verán. Eu creo que somos máis amigos que antes, entendémonos mellor. Eu son padriño da súa terceira filla, e convivimos moitísimo, temos moitas historias, son 30 anos, son casi 30 anos xuntos tocando, iso dá para moito. Nós de pequenos, eu recordo algunha vez de pequerrechiños, cando empezábamos nisto, facíase duro, aínda que non tiñamos complexo, pero facíase duro ir co traxe de gaiteiro no autobús de Sárdoma, de onde éramos nós, no rural urbano vigués, ao centro de Vigo a tocar a un sitio. Por que era duro? Bueno, porque te miraban raro, este tipo onde vai? Gaiteiro. Ahora vas con orgullo, ahora fais un día de festa en Vigo, no centro, en pleno centro de Vigo, vai todo o mundo co traxe e un motivo de orgullo. A veces, simplemente tamén cando estabas tocando en un sitio, pois había xente que lle gustaba e había xente tamén que era un pouco un plan despectivo, va, os gaiteiriños están aquí tocando e tal, non? Entón todo iso penso que cambiou bastante con respecto ao panorama actual. Da mesma maneira que Moxenas vos transmitía a vos unha serie de conceptos, vos que traballades con rapaces, que lle transmitides? Home, polo menos polo que a min respecta, pois eses conceptos xa puramente técnicos de o gusto pola afinación, o amor polas cousas feitas musicalmente, ben vestidos, ben. Bueno, me dixéronme que ti eras tan perfeccionista, tan perfeccionista, tan perfeccionista, que eras moi perfeccionista. Bueno, Mira Fernando rise. Sí. Pero logo nunca chegas a perfección. É como a felicidade, non? A utopía que queres buscar. Estamos preparando, sabes que estamos preparando os concertos de maio, concerto de fin de curso desta temporada, e unha viaxe a Francia moi linda que vamos facer á mesma Bretaña do ano pasado e do 2006, pero non a Lorient, sino a outra cidade, na que tamén íamos desenvolver a nosa música. 5 días da mañán á noite todos xuntos, a ver si resistimos. Vale, a ver, preparados? Xavi, sen medo. Agora imos falar do futuro, porque Moxenas, musical galego que foi creado na honra do gran gaiteiro, está destinado a ser máis do que xa é, unha canteira de músicos de corazón e cabeza. De feito, o corazón póñenlle tanto que este ano xa houbo que limitar a inscripción de máis rapaces, xa só aceptan os que lle entren no autobús. É unha mágoa, pero de momento non poden acoller máis. E a cabeza cultívana coas clases de solfexo que lles dá Xosé. Con todo isto, con as pizcas de cariño e moita enerxía, a experiencia sempre é fermosa. Despois de Noitarega, Moxenas para min é o segundo pé da miña vida. O profe, pois, é enrollado. Bastante divertido e estricto no que quere á hora de preparar e montar as pezas. Estar aquí, pois, require moito traballo, pero logo á hora dos concertos, os aplausos que recibes, todo ten a súa recompensa. Eu desde que dirixo este grupo sei máis. Non sei canto é, pero sei máis. Sei máis de música, sei máis de afinación, sei máis de vitalidade, de enerxía, de confianza e de amizade. Tendría que ser pa mañana por la mañana, Lito. Es que ahora estoy aquí liado, ¿no sabes? Y no es cortando el pelo. Levo 53 anos. Empecé con 9 anos na peluquería de meu irmán. Casualmente, aquel caballero que tes naquel sillón que lle está cortando alí meu primo, ese lle cortaba o pelo naquela época. Ele aínda máis xoven que eu. Toni, ti cantos anos tes? 58. 58. 3 anos e pico lle levo eu. Pois eu tiña 9 anos, el tendría 6 anos cando lle empecé a cortar o pelo. No ano 57, fíjate. Eu salí do colegio e iba pa alí a cortar o pelo. Nos homes se levaba moi corto pola zona baixa e moi largo pola zona de arriba. Coas navallas de afeitar que me quedaban xa en desuso, que eran máis finas, habían perdido parte da folla de aceiro, humedecía o pelo e esa toda a corona a desbastaba coa navalla. Cando eu nunca escoitara nin oíra falar siquera de que coa navalla se podía cortar o pelo, se me ocurriu a min esa idea. Recordo que o primeiro deses maiores que lle intentei facer iso, pegou un chimpo do sillón e dixo: "Mala centella te coma, rapaz, me queres afeitar a cabeza ou que?" Pero aqueles que eran máis xóvenes, principalmente eses recién casados e tal, ui, a seguinte que veñan, ao final dame o cor, repaso coa navalla. Porque as mulleres xa lle decían, notaron o cambio: "Quen che cortou o pelo?" "Ah, mo cortou o irmán de Enrique." Enrique era meu irmán. "Pois che queda moi ben, que cho corto o rapaz outra vez, eh? A próxima." Sí. Principalmente o Telmo, mira. Ai, sí, o O Telmo corta o pelo na peluquería, eh? Sí. Desde hai moitos anos, desde hai moitos anos. Sí. A túa paixón pola música non cambiou nestes anos. E a perruquería tuveches que ir adaptando. Te digo eu, os homes van máis á perruquería agora que antes ou non? Van menos. Van menos, como é eso? Mira, un cliente... Ahora van un pouco ás de muller. Nos creo. anos 50 e nos anos 60, un cliente, Sí. porque se iban a afeitar a peluquería. Ai, amigo. Íbache 15 veces, polo menos nun mes a peluquería. 15 veces? E ahora, 15 veces, claro. Cada 2 días, o mínimo a afeitarse. A afeitarse, claro. Un corte de pelo ao mes. Eu arreglo de cuello o sábado. Eu traballaba o domingo, eh? E agora quen vai á peluquería? Ahora van os clientes unha vez cada mes e medio. Hai unha media, 6 semanas ou así, a cortar o pelo a media. Uns antes, outros menos. Mira, hai que reciclarse, poñer mechas, extensións. Mira, pero eu corto o pelo alí incluso a mulleres, que a peluquería de caballeros, pero me piden e lle corto o pelo. Hai algunhas que levan 30 anos ou 40 anos cortando o pelo comigo, mulleres. Neste momento, a fatalidade para a miña profesión é que hai moita xente que compra unha máquina e outros incluso afeitan a cabeza con unha cuchilla. Bueno, pero tamén o que che digo, ahora póñense rastas, que si mechas, que Pois homes non. Que sí. Pode haber oits. Mira, nunha ciudad como Vigo, que xa ten, unha ciudad que ten habitantes, miras ese da rastas e tal, e miras que te pensas que mirache unha cha deles, é o mismo. Hola! Home, Que tal, que tal, compañeiro? Hola, Enrique. Joder, macho, xa te tocaba a min, eh? Juanjo. Has quedado moi guapo, eh? Sí. Oye, que Non me tocaba a min xa. Ahora xa che toca. Estou terminando aquí a este señor. Que tal? Maestro, que tal? Jo, aquí andamos. Bueno, Antonio, non che quedou, olle, non che quedou alá gran cousa, pero tranquilo que pa próxima mellor. Vale. Me conformo con lo que hay. Aquí ahora, a partir desta hora, a partir de terminar a xornada, viñan por aquí o Juanjo, Enrique e tal, e nos poñíamos aquí a tocar pezas novas, a montar, e íbamos preparando repertorio, facendo música aí, facendo. E este que está aquí poñéndose guapo, que é casi imposible, tamén daquela, hai 30 anos, foi cando se meteu no bombo, o primer bombeiro, xunto co Juanjo coa gaita e eu co tambor, que empezamos a ensayar aquí, hai 30 anos. Incansable, buscando sempre a mellor maneira de realizalos, redoble, sin ningunha formación académica de ningún tipo, moi autodidacta. Si eu son autodidacta, tú moito máis. Pois todos os tamboriteiros, sobre todo desta zona de Galicia, e en realidad de todos os sitios, pois en realidad son un pouco alumnos teus, porque bueno, os debuxos rítmicos que tú eu trato de axudarlle a os debuxos rítmicos que tú fixeche sempre, pois son tan interesantes que ningún tamboriteiro pode eludir ese tipo de traballo. Se vou a algún sitio a tocar, Manolo, por favor, coño o tambor. Eu non chamo a outro. Teño que ter xente. Que sinta o que eu estou facendo e el que se sinta a gusto co que estou facendo eu. En que hai que fixarse? Cando escoitamos, donde está o intríngulis dun bo tamborileiro? Interpretar na recollida no oído o que lle están tocando, a melodía. Porque meterse na melodía. Hai, por exemplo, hai unha parte das pezas, por exemplo, que colle un tono menor ou así, e a maioría do que eu iso machaco os que lle enseño percusión, que eles siguen co mismo volumen. Claro. O tambor, pom, porrom, pom, porrom, pom, e xa, Non. pero tú non oes. Ai, sí, miras que tono menor, ti miras que aí tes que baixar a Os mitad do matices. volume. Claro, matizar, baixar. Normalmente, cando falamos da música tradicional, non sei por qué, falamos máis dos gaiteiros, non? Sí, por suposto. Cando a percusión é unha parte importantísima, e ademais é quizáis a peor tratada no sentido de que cando imos a unha festa, e tal, todos temos a Gaiteiros. tendencia de que sabemos tocar o bombo, pero resulta que non. Non, que non. Explícanos eso, Manolo José María. José O valor María, da percusión, José por María, favor. hostia. Eu precisamente me sentían atraído polo bombo porque realmente era, digamos, como instrumento pobriño, non? É dicir, sempre estaban os gaiteiros, que eran as figuras e tal, a fachenda, depois o tambor, lóxicamente, o ritmo, Sí. pero despois O parviño da xuntanza, o parviño era o que O que tocaba era o que o bombo. tocaba Todos que aprendían. Mira, Era o que tocaba o bombo. Por exemplo, os percusionistas dos Morenos eran gaiteiros todos. O que pasa que os dous irmáns Oliveira Sí. son os que destacaban. Entón, Xa. Olimpio, que tamén tocaba gaita, Po bombo. Po tambor. Po tambor. E o outro que tampouco lle arreaba ben a gaita, po bombo. Sí, pero sempre, eh? E non era nese grupo. Este é Telmo e xa de pequeno tiña cara de responsable e no seu caso, ademais, era e segue sendo. Claro que con todas as actividades que fai non lle queda outra. Unha das súas responsabilidades son os grupos que dirixe, entre eles Sete Cuncas. E aquí Telmo desprega todas as súas cualidades, puntualidade, concentración e a xenerosidade necesaria para que os seus alumnos desfruten coa música. Que ten de vir aquí? Eso igual cho teñen que decir eles, pero no, si veñen é porque algo lle sacan, polo menos de pasar un rato cos compañeiros e de aprender cousiñas. Hai xente de todas as idades, como vedes, e eso tamén enriquece un pouco o grupo, no? É unha xente bastante festexeira, amiga da festa. Estar no traballo pensando en, bueno, pois no teu día a día e pois vir aquí, estar tocando un rato, aprender temas e tal, pois desconectas do día a día. En canto remata o ensaio de Sete Cuncas, Telmo sae pitando porque ten reunión coa directiva dun festival de música que están preparando. Sons da Lameira faise aquí cada 2 e 3 de xullo. O primeiro día é o festival folk e o segundo o rock. A ver se este ano non chove, porque espéranse 5.000 persoas. Organizalo non é sinxelo, cada un ten o seu traballo e a súa vida, así que xúntanse cando poden, coma hoxe. A dereita a comisión do día do rock, a esquerda os do día do folk. Dous bandos unidos pola música e, por que non dicilo, pola busca de financiación, a cruz de toda a comisión. Subvención, si as hai, permisos, tema de vallas e eso, o distribuimos igual que o ano pasado ou podemos facelo de outra maneira. Non Home, sei. estaba ben o tema de que a xente non pasara entre o cañón e a barra para que, bueno, non houbera aí accidentes e tal. Pois agora estamos vendo a disposición de todos os elementos do festival, pois o bar, onde van a ir algunhas actividades que vamos facer e bueno, sonido e estas cousas. A data quedáramos 2 e 3 de xullo. Son 2 días e entre os 2 días pois guardar as cousas o día anterior, hai que estar aquí, limpar. A verdad que é un traballo moi grande. Si non houbera a xente que hai, sería imposible con pouca xente. De feito, tamén hai moita xente que colabora, moitos veciños, moitos familiares que nos axudan. Sempre un aliciente ver a xente xunta e que traballa por un proxecto común. Mira, hai unha cousa que me chama moita atención dos gaiteiros, é con todos os alcumes que teñen. Vamos facerse como un, dos, tres, por 25 Eu son euros, vamos a decir, iba a decir pesetas. Eu son xalueiro. Ti eres? Xalueiro. Xalueiro. Cantos alcumes de gaiteiro sabes? A ver, empeza a decir. Melitón, Melitón. Panderetas que lle o Polo, que le é Venceslao, o Polo, pandereteiro. Sí, bueno, Moxenas era, Sigue. era o nombre era Sigue. Nazario González Iglesias. Sí, que máis? Pandemillo. Pandemillo, que era José Fernández. Piotes. O Barullo, había un que era Barullo? O Barullo é o sobriño do Juan, de Castrelos, que ahora toca tamén co Juan. E como se poñen esos alcumes? Como... Bueno, algúns de nenos que non ten nada que ver coa música. O meu, por exemplo, é dos Xalueiros, eran meus familia, abuelos. non? Pai, Bueno, meu Telmo abuelo. ten un alcume tamén que lle dan os amigos, que é o gaiteiro de Pena Trevinca. Ah, sí. Anda. Por que che chaman o gaiteiro de Pena Trevinca? Cóntanos aquí. Pois porque un día facendo sendeirismo indo a Pena Trevinca, subindo a Pena Trevinca, pois en vez de auga e bocata para subir, Asfixiaos todos. a gaita comigo. E ata que cheguei arriba e toquei, pois non pararon, que tes que tocar, que tes que tocar, e ala, e alí tocamos a 2100 metros de altura no cumio de Pena Trevinca. E todos aí asfixiados e ti dándolle á gaita. E cantando e con unha alegría impresionante. O contacto coa natureza é o mellor, non? Porque pois pasamos por sitios fermosísimos. Tamén ver o patrimonio etnográfico que temos, o patrimonio cultural. Un das estacións de gravados que hai en Matamá. Pois aquí está a imaxe bueno, a representación dun cervo, que é a única representación de un animal que temos no Concello de Vigo. Unha das formas de sacar o dibuixo do petroglifo sin danalo é pois con bueno, un papel de carbón e un papel ben fixadiño e vamos descubrindo a figura, esta cornamenta. Non o daban visto, que non se estaba. Esta é a parte da cabeza, as patas de adiante, bueno, non sei se se ve moi ben. Este é o cervo das Millaradas. Moitas veces o sendeirismo se convirte nunha festa. E como moitas veces, a maior parte das veces vamos moitísimos compañeiros, aquí solo teño dous, pero vamos moitísimos, pois ao final de algunhas son verdadeiras festas populares, con música, con gaitas, con baile, con todo. Unha, dúas e tres. Ui, que alta! Curiosamente, a nosa primeira encontro, saída formal, digamos, foi precisamente nunha actuación de Noitarega. Foi un 20 de xaneiro, un frío impresionante e non se me ocurriu outra cosa que collerlle a man e dicirlle que tiña as mans frías. E daquela, pois mira, xa pasou ben tempo. E aquí estamos. Eu son técnico de prevención de riscos laborais. Traballo nunha empresa do sector da automoción, aínda que eu son químico pero bueno, como digo eu, un químico frustrado, porque non, realmente non me dedico á química en sí. Bótaste? Hola! Outra vez. Corre que te pillo. Corre que te pillo. Esta pequeniña de 2 anos pois se dá, aínda que é moi boiña, pero a veces se pon de noite, sobre todo, moitas veces non me desperto eu. Debo de ser que teño un sono moi profundo e se desperta a miña muller. Sempre estás no traballo, estás esperando a que chegue o momento para vela. Bueno, para ver a familia. Un bico. Un biquiño. Ai! Ya ves, como toca papi a gaita. Ai, que golfa. A ver, estar nun grupo de gaiteiros con máis de 60 anos, en que se diferencia a estar dun grupo de gaiteiros con 25? Para os ensaios e todo, non é o mismo, eh. A ver, que cambia na vivencia? Home, cando están na edad de andar con rapazas e tal, pois, oye, vancho os ensaios escapando do ensaio, xa correndo a festa, onde sea. Pero nós, os maiores, como José María eu, que xa empezamos o grupo, xa casados, con fillos e tal, hombre, a cousa era moito máis reposadiña, non sabes? Teníamos o ensaio, eu alí na peluquería, teño quedado alí hasta as 12 da noite ensaiando, incluso eu solo. Claro, se eu tuvera 20 anos, ao sair da peluquería salía embalao. De solo nada, de solo nada. Me iba a poñer alí hasta as 12 da noite a tocar. Iría hasta as 12 da noite a discoteca, como iba. Dime, Xosé María, que No, de todas as maneiras, tocar con rapaces máis novos, pois como que, non sei, vivifica un pouco, non? O sea, dache máis alegría, porque Nós volvemos rapaciños tamén, nós volvemos rapaciños como eles. Ai, madre, lo máis importante. Mira como cheira aquí o que os pinchos, como cheira. Cuchillo humano, eh. A ver, Olimpia, mira que tes que vir a tocar o bombo, eh? Bueno, e quen vai a merenda? A merenda xa está media feita polo que miro. Entón tes que vir que xa mira que está aí o noso acordeonista cego que fai bolillos aí. Ti xa mirarás o que dura isto no plato. Vai, se vou axudar. Eu solo come. Axudo que queda o plato brilla. Miña nai deume unha tunda co aro dunha peneira. Miña nai teña vergonza que ven a xente da feira, que ven a xente da feira. Ai elelo, ai elalo. E ti telo non mo queres dar, e despois de vella halo de salar, halo de salar con sal e loureiro, e despois de vella tócalle o pandeiro. Temos aí unha farra aí dentro, mira. Queda demostrado que na axenda de Manolo hai farra a que se queira, na taberna, na perruquería ou na casa cos de Noitarega ou sen eles, porque xa vedes que a boa compaña musical nunca lle falta. É o que ten levar toda a vida na música tradicional e aínda por riba ser un home tan querido como Manolo, querido dentro e fora da casa, porque ata a súa muller Olimpia acabou por tocar con el. Eu sempre anduve detrás del cos rapaces cando eran pequenos, pero ahora. Agarrei o bombo e agora vou xa fago algo. Cando hai un cumpleanos, un bautizo, un nacemento, o del sempre, se hai unha gaita que toque, sempre pa acompañarlle. O que o coñece é sempre así, porque hai persoas que pois na rúa son distintas que na casa, non? El igual dentro que fora. Grupos como Noitarea nos aportan esa dimensión da música tradicional de agora, pero ao mesmo tempo con todo o mellor do pasado, non? Da tradición musical. Noitarega, que vos aporta a vos? A ti, Telmo, por exemplo? Pois estar tocando pois, nun grupo no que sabes que te sintes, bueno, a gusto e no que hai unha certa, bueno, calidez musical, non? Pois en principio estar cos compañeiros, non? Que xa conozco de tantos anos, e despois disfrutar tocando con eles, claro. A clase de persoas que forman o grupo, que teñen que ter unha certa calidad como personas, porque senón é insostenible. Moitas horas de placer, moitísimas horas de placer. E os días de concerto para mí son días de festa, puros. Un rato entre amigos que tocas, que falas, que comentas cousas, totalmente dedicado a disfrutar da música. Ti tocas as culleres moi ben porque eres profe, de, enseñas aos nenos. Sí. Ti crees que me poderías enseñar unha cousa elemental, eh? Probamos. Sí? Por esto se despois á hora da cea ou mañá ou nunha festa ou eso, ide collendo nota, para ver si todos, a ver si pillamos como se fai. Dúas culleres. Teñen que ser de madeira? En caso de necesidade, colles unhas de metal, vale, colles digo por o que si nos sea, vale non unha hai das que problema. teñamos cerca, vale. Estas de madeira son moi boas porque teñen esa forma apropiada, claro, resonan e tal. Sí. O básico, que estén moi ben agarradas, non poden tocar unha noutra. O metido un dedo polo medio, sí. Ben agarradas, sí. E despois simplemente golpear arriba e abaixo. Oh! Bueno, isto xa é un pouco máis complicado, pero o que é básico, vale, agarrar, probamos. E probar. Así, verdad? Este dedo polo medio. Este. Este polo medio. Aí. O outro no, ah, outro. Ajá. Eh? Sí que fai ruido, eh? Sí. Ahora ah, no. Proba aí. E agora? E ahora golpear abaixo arriba. Golpeas abaixo, man, man, perna, man, perna, man. Aí está, aí está. Puf. Estoy moi... Ben. Estoy moi... Ves? Unha boa alumna, unha boa alumna, sí, señor. Rapidez. Dominado, dominado. Maravilloso, ese podemos practicar na casa. Ai, que contento.